no nome da liberdade, caíuse en non saber cales son os límites morais. Para min, isto é falta de autoconciencia. E a autoconciencia nace do recoñecemento mutuo. Cando eu recoñezo a outra persoa me recoñece, eu logo vou atopando a autoconciencia, eu saber quen son e quen quero ser e ter unha folla de ruta para a vida, que sería esa ética. Dicía eu nun vídeo que a liberdade non é facer o que queres, é que ten moito que ver con saber o que non se debe consentir. E ao interiorizar iso, ti podes saber o que ti nunca vas facer e o que non vas permitir tamén. E isto feito desde a liberdade para este individuo líquido ten un gran defecto, é que eu podo validar a liberdade de outra persoa de estar comportándose con estes normas sociais e dicirlle, vale, tes razón en ser así, porque és libre de selo. Mas eu non xogo a iso. Nin o consinto, e xa está, vale, és libre, e eu agora marcho. E aí rompes esa lógica líquida, esas cousas non escritas que se ven hoxe en xeral, nos vínculos, na amizade, na familia incluso, nas que se todos entramos na lógica todo funciona. Porque que pasa cando se atopan dúas persoas e ningunha ten límites morais, porque non os ten, porque non ten uns valores que sexan sólidos e que sexan firmes, non ten claro o que se pode permitir e o que non. Que unha persoa actúa ao chou libremente, pero non está valorando as consecuencias deses actos, porque non entende de moral, non? E non entende nin de dignidade. Ollo aí. E a outra persoa que non ten límites morais, daquela tampouco ten a capacidade de dar a importancia ao que supón para ela. E aí entra esa validación que ao mesmo tempo valida a lógica. Vale, eu agora fixen isto, eu que sei. Mentinche, non che falei nun mes porque estaba moi agobiada. Sí, e despois aparecín e mandeiche un meme, non? Despois dun mes e non che pregunto nin como estás. É así, porque non estou dicindo nada que non nos pase a todas as persoas. Estou dicindo un mes por non decir a persoa que aparece un ano despois, sí? Que miras ali e dis, ai mía, pero se me deixou aquí facendo unha pregunta. Cal é o problema para a persoa que non é autoconsciente, que se cree libre, porque é escrava deses mandados non escritos? Pasa que a túa coherencia e a túa lógica rompe a súa. Porque ti, ao mellor, é que a validación ética é a validación desde a liberdade. De dicir, eres libre de facer o que queiras, eres libre de comportarte como queiras, pero a mí non me gusta. E eu retírome. Porque, para min, que si teño uns límites morais, isto que fixeches, sabes? Ou seja, xa traspasa de lonxe os meus límites. Logo, ti non és unha persoa, aí vou eu, non hai dignidade. Ti non és unha persoa que eu considere digna de nada na miña vida. Isto rompe todo. Porque hai, ademais, a validación é un tipo de dependencia, unhas persoas das outras. Soster unha lógica que é deshumanizante, ou seja, dependes das outras persoas. Claro, cando chegan a alguén que di, non,
por suposto, fai o que queiras, dame igual. Tírate por un cantil. Pero eu non. Claro, aquí a persoa tamén se vai atopar con que dependía dunha validación que non fose ética. Que non fose unha validación desde a liberdade. Que sería moi fron. Que non poñas a esa persoa de cara á liberdade. E aí, eso sí que eu creo que as persoas, aí sí que entra a disonancia. Eu son libre, mas se agora fixen isto, e a outra persoa, pois porque non lle gustou ou que sexa, agora está facendo cousas sobre das que eu non teño control. Por iso, a lógica líquida do like é todo superficial, en realidade, deixa as persoas as pensas da decisión das outras persoas. Así que ou todos compran iso, e daquela é un pouco un libre albedrío, un Sodoma e Gomorra, un aquí andamos todos ao chou, ou cando bate con persoas libres, ¿sí? É a persoa libre, é a única que realmente ten control e poder nese vínculo. É que case sempre se ve no momento no que ademais é como hasta aquí chegou. A validación ética, a de vale, és libre de ser como queiras, porque se eu me vinculo con unha persoa, esa persoa é libre de facerme mal. E eu podo dicir, vale, está ben, en liberdade, sen ataques, sen reclamos, sen máis drama, que era hasta aquí. Independentemente de que a min me doia. Que eu cando conto estas cousas así non quere dicir que non che doi. Mas ti colles a túa dor e marchas. Precisamente, cando te firen, ti non quedas ali, ca ferida aberta, cara a quen a fixo, non? Marchas e retiraste. Mas podes validar e incluso lembrar, a mí eu verbalizo este tipo de cousas. Claro, é que ti eras libre de facer o que querías. Hoxe falase moito de responsabilidade afectiva, e que é sempre esta cousa de poñerlle a todo como un nome terapéutico que lle quita ferro ao asunto, pero é que eu creo que o que chaman irresponsabilidade afectiva é algo moito máis humanista, máis esencial no ser humano, que ten que ver coa capacidade desa persoa de entender o alcance dos seus actos. Para ben e para mal, para poder ser responsable ou para caer na irresponsabilidade. E eu creo que a xente fai cousas que, esta idea que decía a miña amiga, non pasan máis desgracias, porque non temos tempo. Eu creo que a xente fai cousas cruelísimas precisamente por falta de autoconciencia, de non entender o alcance de decisións absurdas canto poden magoar a outra persoa. Por iso digo, se colocamos moitas persoas sin autoconciencia, que non teñen límites morais, que non teñen unha ética de vida, que non teñen claro, non son libres porque non teñen claro que se pode permitir e que non se pode permitir. Logo, do que fan, non saben que está ben e que non está ben, temos crianzas. Pero temos crianzas con moitas estrategias sociais de persoas adultas.